que sea moi intuitiva para todos vostedes. O primeiro convidado que temos esta tarde é a Coral Polifónica de Piloño, do que o seu director, ademais, é membro da banda, de que vi todos o coñecedes, e eles van a interpretar Nabucco, unha parte da ópera co coro, e isto ven un pouquinho a conexión polo que habíamos con esta peza tamén de Verdi da ópera Aida. Ele interpretará Nabucco co coro de Piloño, ca banda artística de Merza, e despois, ademais, vai facer a estrea dunha composición que ele escribe e que a letra está feita por seu irmán Pablo, que é Este un día. Hoxe será estreo a versión coral con banda. Un aplauso de benvida e
nestes dous grupos. É unha barreira que nace con letras de Mau Paulo, que anda por aí. Eu escribílle a música e David Iuza fixo os arranxos para a banda. Espero que disfruten.